A proposta do alcalde popular do Carballiño de que a Real Academia Galega acepte o termo castelán pulpo como sinónimo de polvo ten numerosos detractores, pero tamén defensores. Malia que o termo normativo, segundo o diccionario, é polvo, o nome pulpo é o que máis convence as polveiras. Sempre te chamei pulpo. É pulpo. En galego tragas el polvo. Polvo, polvo. En moitos sitios, se vexe na televisión, dicen polvo. O Instituto de Estudos Carballineses vai elaborar un informe para defender o uso tradicional nesta zona ourensada a palabra pulpo. Queren que a súa festa máis coñecida, a festa do pulpo, sexa tamén correcto en galego. Pero será a Real Academia Galega que teña a última palabra neste debate lingüístico. A mañá comezou algo máis tranquila, moi bos días, Almudena, pero o certo é que agora xa comeza a notarse, empeza a medrar, e como ben dicías, como cada segundo domingo do mes de agosto, o polvo invade o Carballiño nunha das festas gastronómicas máis multitudinarias do país. Ata aquí agárdase que xa cheguen milleiros de visitantes e se repartan tamén milleiros de quilos dun cefalópodo que moitos cualificamos de auténtico manxar. Dende logo que o ambiente invita a chegarse ata este parque municipal, ás beiras do río Arenteiro, para gozar dunha festa de interese turístico nacional onde non falta, como podemos ver, a música, o baile, en definitiva a troula e a boa comida e boa bebida, empanada, pan de cea, bo viño do Ribeiro e, como non, polvo. Na súa maioría, polvo a feira. E sobre a súa elaboración, ben saben as coñecidas polveiras de Santa María de Arcos, que é unha parroquia do municipio que non perden a tradición e non faltan a cita.